grande, sobre todo para a xente que estamos traballando con rapazas, non? Para visibilizar o deporte, porque ao final tamén é, digamos, unha xustificación a maiores para nós de que é un deporte super importante e que está medrando. Entón, eu creo que sair adiante o Mundial Femenino para o deporte, para a visibilización, para a captación de nenas, pois é o mellor que puido pasar ao fútbol. Faime ilusión ver o Mundial, sobre todo ver algunhas das xogadoras que me entrenaron, como poden ser Peque, Antía ou Dani. O Mundial de Fútbol Sala Femenino, valeu ver? Sí. E que xogadoras tes máis ganas de ver, nel? A Silvia. Silvia, penso que non vai. Tes moitas ganas de ver o Mundial? Moitísimas ganas. Que che parece que por fin haxa o Mundial de Fútbol Sala Femenino? Pois moi ben, porque nunca o prevín e ojalá supoño que moi ben. E que xogadoras tes ganas de ver no Mundial? A Irene Córdoba, a Irene Samper. Tes ganas de ver o Mundial de Fútbol Sala Femenino? Sí, bastantes, moitas ganas de velo. E que xogadoras te apetece ver no Mundial de Fútbol Sala Femenino? Apetéceme ver a Irene Córdoba e a Laura Córdoba. Tes ganas de ver o Mundial? A verdade é que sí, teño bastantes ganas. Que crees que significa para o fútbol sala femenino ter por fin un Mundial? Pois eu penso que un gran avance, xa que moita importancia non se lle deu a facer un Mundial antes, e pareceme moi ben a idea. E que xogadoras tes ganas de ver? Teño moitas ganas de ver a Irene Samper e a Mandiña.